Bueno, o ramo de papel do conservatorio, do claustro. Bueno, levo toda a semana pensando que iba a dicir hoxe, como só son unha persona un pouco maior, decidí escribilo, entón leo, escribí nada, parte folios, bueno, para non olvidarme de todo o que teño que dicir hoxe, vale? Bueno, quero felicitar en primeiro lugar as familias, sobre ese pilar fundamental en o crecimiento e desarrollo destas dúas rapaces que temos aquí. Sin o vosso apoio incondicional, amor e dedicación, sería imposible estar aquí hoxe aquí. Esta graduación tamén é un reconocimiento ao vosso esforzo e sacrificio. Por un aplauso para as familias. En primeiro lugar, non me podo olvidar do claustro de profesores, grandes mentores para estas dúas alumnas, brindándolle os conocimientos necesarios e despertando nelas a pasión da música que sin elas sería imposible estar aquí hoxe. Gracias a vosa dedicación e compromiso, hoxe podemos admirar o fruto da nosa labor. Felicidades a todos os profesores e profesoras por o seu excelente traballo. Gracias. Un aplauso para todos. Recoñecer tamén e agradecer a AMPA pola vosa colaboración, respaldo, un montón de proxectos e actividades extracurriculares que tamén son fundamentais para a nosa labor. Moitas gracias. Bueno, hoxe me quedei en un momento triste de despedida. Quero animar tanto a Andrea como a Carmela que vexan nesta ocasión como unha porta que se abre hacia novas oportunidades e desafíos. Demostrastes a vosa valía cada ano, cada curso, aguantando nas clases. Na educación estou seguro que seguiredes destacando do futuro que vos queda. No camiño ao éxito require moita perseverancia, dedicación e paixón polo que se fai. Os estudios superiores, que seguro que vais a facer para o ano que ven, están cheos de obstáculos. Pero recordade sempre que estades preparados para enfrentaros. Demostrastes capacidade e talento durante todos estes anos e estou seguro de que iso os abrirá portas en todas as áreas das vosas vidas. Andrea e Carmela, o seu punto de partida, unha oportunidade para crecer, aprender e construir un futuro cheo de logros e satisfaccións. Ser valentes, persistentes e seguir perseguindo os seus sonhos. En nombre de todos os que formamos esta comunidade educativa, desexamos unha mellor etapa que está por comenzar. Que a alegría e o orgullo que sentimos hoxe todos os aquí presentes vos acompañe sempre. Felicidades ás graduadas e ás familias. Moitas gracias. Muy malo que no sé porque no sé ni una palabra. Tengo no me acabé. Bueno, que eu como son máis nova non traigo escrito, vou improvisar un pouco. Bueno, temos que despediros, pero nós tamén queríamos, bueno, no conservatorio me pasa nada, eu son así normalmente, suelo falar mal que falo con vosotros, que nas clases son moi caladas, pero eu cando me dan un micro no escenario, ábrome moito. Queríamos tamén agradecerles aos nosos profesores todo o traballo que fan, creo que fomos unhos detalles para eles, así que impuñamos en contacto tarde, que ainda ten uns e eu teño outros, pero non pasa nada, moito cariño o todo, vale? Entonces tú, veña, vale. Bueno, vamos a despedir o acto despois de que teñen as preparadas. Un quinteto de vento metal foi ideado por elas, tanto por Andrea e por Carmela, decidiron elas o que tocar. Bueno, temos a colaboración de dos exalumnos do conservatorio, que van a estar aquí 4 exalumnos de vento metal, que son Iván e Rubén. Entonces, bueno, darles as gracias tamén a Iván e Rubén por a colaboración.
porque son os que nos acompañaron desde o principio e merecen tamén ter un detalle. Bueno, quero ter un detalle tamén como Lelio, vou subir. Que me enseñou moito de armonía, de música. Onte tuve unhas pruebas a conservatorio e acordei moito dela cando dicía que non é sensible á tónica, non duplicar quintas, non duplicar octavas, e sobre todo cando salíamos que ser buenos, eso tamén me quedou moi grabado. O profesor que o máis difícil de despedirse porque nos enseñou de todo, mira, enseñounos que atraparnos case para estar non era o mismo, enseñounos a coller un virus e tirármelos, a mandar avións, a mandar arcos, enseñounos de todo, trompeta tamén, xa o vistes aí, trompa, pero bueno, do resto máis, Non nos contou o chiste da salida, pero bueno, de momento sobreviviremos con eso. Pois agora, exalumnos, alumnas e profes, imos tocar o Basket One de Enrique Crespo e Killer Tango de Sony Company.